Hola, son Andreu Tiral, unha aluna do IES A Cachada. Hoxe estou aquí para ensinarvos como facer un proxecto para utilizar no robot Lego. É bastante sinxelo. O único que tendes que facer é descargar o programa NXT 2.1 Programming e xa podemos comezar. A continuación, só hai que abrilo. E vemos varias opcións no menú. O que imos facer é ir a Start New Program e poñer o nome do proxecto que imos comezar. A este chamareino toque. A continuación, ábresenos unha nova pestaña que é onde imos a realizar o novo proxecto. Neste caso, o que imos facer é un robot que ao tocar o sensor dianteiro camiñe indefinidamente ata que atope unha liña no chan e entón pare. Para iso, hai que poñer un bucle infinito para que estea comprobando o sensor de toque continuamente. E logo, temos que poñer un condicional. De xeito que se presionamos o botón pase unha cousa e senón outra. Entón, se non o tocamos, estamos lle poñendo para que pare. E se tocamos o botón, para que indefinidamente se comprobe o sensor de luminosidade. O que lle imos engadir tamén é unha opción para que cando detete unha raia no chan mostre unha cariña sonreinte. E cando non a detete, que mostre unha cariña triste. Ben, o único que nos falta poñer é a opción de motor parado ao ver a raya e no outro caso poñer o motor en ilimitado. E xa está, o único que nos queda é descargar o programa dentro do robot. Para iso utilizamos este botón e xa está listo para velo funcionar. Sí.